Grazas, señora presidenta. Francamente, señora Rodríguez, cando leín a iniciativa, tiven serias dúbidas e tiven que volver a lela, porque non podo entender como, despois do que vostede leva falado da dependencia e do que leva feito o Partido Popular a respecto da lei da dependencia, poda traerse a esta Cámara tal vaguedade para o seu debate. Nos, dende logo, dende o Grupo do Bloque Nacionalista Galego, non vamos a contribuir de ningún xeito a este tipo de proposición non de lei que o único que sirven é para que enredemos aquí o noso tempo sin falar en absoluto dos problemas que lle preocupan á cidadanía. A verdade é que tal grau de vaguedade a respecto da dependencia somente podemos entender logo de escoitar a vostede. En ese examen que fai constantemente o pasado. Pero eu voulle dicir unha cousa. E cada día máis, si estaba orgullosa no seu momento de ter traballado no Departamento de Igualdade e Benestar, hoxe moitísimo máis. E vendo o que fan vostedes cada día un pouco máis. Como se pode decir aquí que era caótica a xestión da dependencia no 2009, cando vostede sabe que unha lei destas características, aprobada a finais do 2006 e que significa unha transformación completa dos servizos sociais, necesita un tempo importante para poñela en marcha. Vostede atopouse un departamento no cal existían equipos de valoración, no cal existía unha programación de como se realizaría a implementación da lei da dependencia e que naquel momento... Señor Tellado, por favor. Sí, que naquel momento era vanguarda no Estado español da aplicación da lei da dependencia. Como estamos hoxe? Cal é exactamente a situación de Galiza? Eu, por non falar de vaguedades, porque efectivamente, dende que vostedes, o Partido Popular, aproba o último Real Decreto Lei 20/2012, xa o compromiso do Partido Popular coa lei de dependencia é evidente. A modificación de 14 artigos centrais na lei de dependencia nos leva a que neste momento teñamos xente agardando durante máis de 2 anos en Galiza. Eu pedille a unha traballadora social que me pasara algúns datos, sin nomes evidentemente, non? Da privacidade que existen, que temos que gardar neste Parlamento. Solamente vou a comentarlle 3. Muller, 92 anos, solicitude 5/10 do 2009. Efectivamente, ten recoñecido o grau de dependencia, unha dependencia severa, non? O que antes era grau 2, tipo 2. Non ten o PIA recoñecido, polo tanto, non ten ningún tipo de prestación. Muller, 78 anos, solicitude o 1/9 do 2010. Efectivamente, tamén grau recoñecido, grau severo, PIA, sin actualizar neste momento, prestación cero. Home, 89 anos, solicitude 5/4 do 2011, gran dependencia, con grau recoñecido, pero en este momento ningunha prestación porque non ten o PIA actualizado. Esta é a realidade que vive Galiza todos os días. Efectivamente, temos da orden dunhas 25.000 persoas, señora Rodríguez, 25.000 persoas que teñen o ditamen de grau e nivel de dependencia recoñecido, pero non teñen resolución que a que conleva o acceso efectivo aos servicios ou a prestación concretos. Este termo, esta situación na que vive Galiza, significa que hai da orden dunhas 25.000 persoas, un número importante, que levan entre 15 meses e máis, agardando a poder ter un acceso efectivo aos servicios e á prestación. A media do Estado deste tipo de persoas que se coñecen baixo o termo de limbo da dependencia está nun 25%, pero Galiza está no 33%. Solamente nos segue Baleares e Canarias. É dicir, vostedes foron capaces de colocarnos na cola do Estado español no recoñecemento e no acceso efectivo aos servizos e ás prestacións. Esta é a realidade. Máis de 25.000 persoas que en este momento agardan
no limbo da dependencia, xa vostedes, as persoas expertas en teoloxía teñen eliminado o purgatorio, pero estas persoas están purgando que o Partido Popular este no goberno, veña aquí a facer propaganda constantemente e lles denegue o acceso aos dereitos da lei da dependencia. Polo tanto, nin emenda, nin nada polo estilo. Nós pensamos votar que non a esta... Moitas gracias, señora Adán. A esta PNL para enredar o tempo dos señores parlamentarios e as señoras parlamentarias. Moitas grazas.